cuando meu pai só tiña un ano e medio, estuve en Malí durante 6 anos, miña avoa traballaba nun hospital, batendo as camas e todo isto, e cando volveron, meu pai casi non sabía quen eran, porque cando se foron aquí, tiña un ano e medio, e quedáranse con miña bisavoa, e estuve en Malí durante 6 anos. Thank you.